Sara. Bueno, y para acabar, antes de la última pieza musical, tenemos con nosotros a Eva Mejuto, a la cual yo no conocía personalmente antes de estas jornadas, con lo cual para mí es también un privilegio conocer autores y autoras en estas jornadas que me ayudan a ser un poquito mejor escritor. Además, Eva, naciste en Sanxenxo, espero haberlo pronunciado más o menos bien, y yo tengo grandes recuerdos del Sanjenjo en castellano, porque pasé allí un par de veranos. Yo es que tuve una novia gallega, ¿qué le vamos a hacer? Y tengo familia además en Marín, unos tíos y unos primos y unas primas en Marín, y por tanto he venido por aquí muchísimas veces por razones que no tienen demasiado que ver con la literatura. Bueno, con la literatura amorosa un poquito, ¿no? Y por tanto para mí es un sitio realmente muy querido. Es doctora en periodismo por la Universidad de Santiago de Compostela. Ella ha participado, ha trabajado en un par de editoriales, además tiene un gran activismo como gestora cultural, coordina desde el 2017, me parece, el Salón Internacional de Libro Infantil y Juvenil de Pontevedra. Su especialidad, especialmente como docente, como conferenciante, como organizadora de eventos, es esa literatura infantil y juvenil. Ha obtenido algunos premios importantes, como el premio de los clubes de lectura de las bibliotecas escolares de Galicia, el premio Hojas Nuevas, pero, al igual que Rosario Raro, está aquí como escritora de novelas. Dos novelas realmente que convulsionan, ¿no? A la bandeira de San Simón y Memoria do Silencio. Dos novelas en la cual las mujeres gallegas tienen un protagonismo extraordinario, en dos momentos distintos del siglo XX, pero dos momentos que son pues muy convulsos, muy terribles para la historia de nuestro país. Son mujeres, las lavandeiras, que se encargaban de guardar, de lavar y ordenar la ropa de los presos que estaban ubicados en ese campo de concentración de la isla de San Simón durante la Guerra Civil, y después las hermanas Tousa en Rivadavia, que salvaron a centenares, 500 judíos del exterminio, de la persecución de los nazis, ayudándolas a cruzar la frontera de Portugal y por tanto a ponerse a salvo. Por eso decía Rosario Raro que tenían mucho que ver una de tus novelas con Volver a Canfrán, porque por un lado está ese paso internacional donde los nazis tenían un control bastante intenso en Canfrán, y por otro lado estas mujeres que ayudaron a los judíos a salir de la persecución de los nazis. Muchas gracias, Eva, por estar con nosotros, y nos va a hablar de título genérico de su charla, Memorias del Silencio, donde nos comentará, nos hablará de estas dos novelas. Muchas gracias, Eva, y cuando quieras. Muchas gracias. Bueno, pois, en primer lugar, para min é un luxo estar aquí e un orgullo estar aquí hoxe. Efectivamente, cando se celebraban as xornadas de novela histórica de Verín, estaba no Salón do Libro Infantil de Pontevedra e nunca podía vir. Entón estaba agardando que acontecera algo para que mudaran as datas. Non era necesaria unha pandemia, pero bueno, mudaron as datas e eu podo estar aquí xa non como asistente, que era a miña vontade, sino como poñente, que é un auténtico luxo, onde que me incorporei un pouco así a última hora. Pero bueno, agradecidísima. Eu estive en Verín, na Biblioteca de Verín, virtualmente durante a pandemia. Entón, bueno, pois poder estar hoxe presencialmente, aparte non coñecía Verín, e, bueno, pois é unha excusa e unha oportunidade perfecta. Agradecer a Aurora e a Vicente o entusiasmo, o traballo que fan, e que, bueno, tan contagioso. Non hai maneira de contagiar amor pola lectura que a paixón, non? E creo que eles que a teñen de maneira, bueno, moi evidente, e creo que aí coincidimos. Bueno, falando, gustoume moitísimo, Rosario, todas as túas referencias, e antes de empezar co meu, quería facer unha reflexión. Eu, como autora, son relativamente nova, levo publicando uns 5 anos aproximadamente. Antes facía álbum ilustrado principalmente, non? Adaptacións de contos populares. Non quero dicir que eso non teña validez, pero digamos que como autora de ficción. Pero o meu ámbito de traballo sempre foi literatura infantil e juvenil. Eu traballei en Oco e en Calandraca desde os inicios. Son dúas editoras moi importantes no mundo da literatura infantil, e cando antes falaba Rosario de que só na literatura infantil e juvenil hai máis presenza de autoras mulleres que de home,
que de homes, eu, pola parte que me toca no meu coñecemento, que desde as bambolinas, non? Eu coñezo a literatura da parte de atrás, non? Como editora. E, bueno, teño que decir que, entre outras, non sei que tanta relación hai, pero a literatura infantil e juvenil sigue aínda estando nun estatus inferior, por así dicilo, non? Entón, digamos que eu creo que é un espazo onde as mulleres estivemos máis, pero creo que en boa medida tamén, aparte de outras cousas que ten que ver ca proximidade, ca crianza, ca infancia, creo que tamén por unha cuestión de que é un espacio como que, bueno, non importaba que estivéramos, non? Porque era como literatura menor, por así dicilo. De feito, eu a nivel, sempre o digo de broma, non? Eu escribo e sempre vivín no mundo da literatura infantil e juvenil, fixen a miña tese tamén sobre esta literatura, e cando escribín Memoria do silencio, que é a historia das irmáns Touza de Ribadavia, despois falaremos, pois sempre dicía, ai, que pena, é un libro que eu escollín deliberadamente que fora para o público juvenil, aínda que, quero dicir, as adultas e os adultos podemos ler literatura infantil e juvenil e álbum ilustrado que non nos cae, nin nos estoupa nas mans, nin nada, non? Pero foi unha decisión miña deliberada, e tú me dices, ai, que pena, daba para un novelón, que pena, a ver cando das el salto, non? Entón, esa sensación de decir, a ver cando das el salto, yo creo que salto. Bueno, pues a la literatura, yo, pero ya estoy en la literatura. No, pero a la literatura de verdad, ¿no? Que é como para o público adulto. E eu que sempre vivín desde a parte de atrás traballando o libro e a lectura, a promoción lectora, bueno, pois non podo estar máis que orgullosa de traballar no ámbito da literatura infantil e juvenil, porque creo que ademais é fundamental, entre outras cousas, para axudar a que os nenos e as nenas coñezan o mundo, non? E nese sentido, para min, escribir tanto A lavandeira de San Simón, que é un álbum ilustrado, como Memoria do silencio, que é unha novela, bueno, pois é moi importante precisamente por iso, non? Eu titulei a miña intervención como as memorias, non? As memorias do silencio, precisamente porque para min a escrita ou a miña vontade, a miña intención ten que ver precisamente coa memoria, con rescatar historias que non están. Memoria, mirar o pasado con ollos de presente para pensar no futuro, non? E iso é un pouco algo que está en común tanto nestes dous libros e que ten que ver coa idea de recuperar voces que non están na historia oficial, por así dicilo. E nese sentido, a ficción é un espazo estupendo para contar desde a mentira, por así dicilo, non? A ficción serve para encher os baleiros, os ocos que non están na historia oficial. E entre os principais baleiros da historia oficial está precisamente, como falaba Rosario, a ausencia das mulleres, non? E, bueno, pois a min interesoume, sobre todo, interésame as mulleres que están máis dentro do ámbito doméstico, por así dicilo, non? Dunha estación de Canfrán a outra estación, a de Ribadavia, que queda, bueno, bastante perto de onde estamos. Pois hai unha frase que en Memoria do silencio que se di, non? E que dice, bueno, as mulleres non nos queda outra que facer as cousas por detrás, facer ver como que somos parvas, polo menos de portas para fora. Tócanos facer as cousas as agachadas para que non se saiba que estamos. Porque somos invisibles como o ar. O que non saben é que o ar pode coarse por todos os recantos e así facemos nosotras, non? Entón, esa parte a mí me interesa moito, como algunhas mulleres aproveitaron precisamente esa invisibilidade. Neste caso, Memoria do silencio é un libro que acontece en Ribadavia no 1943, quer dizer, nun momento coa ditadura recén inaugurada, coa guerra civil pasada en dai moi poquinho, nunha situación dunha grandísima represión. Nesa época as mulleres non tiñan vida pública, vida política, ninguna. E precisamente o feito desa invisibilidade ou desa negación de vida pública ou social fixo que mulleres, que tres mulleres, en este caso Lola, Xulia e Amparo, que eran tres mulleres solteiras, e digo de solteiras porque creo que ten importancia o feito de que foran solteiras, non? Que tiñan un quiosco que vendían melindres e licor café no que se chama a cantina, que ahora chamamos o quiosco, da estación de tren de Ribadavia. Pois, digamos que elas eran autónomas económicamente, por así decirlo, e, bueno, pois
probablemente, se non fora esa situación de invisibilidade, sería moi difícil que Lola, Xulia e Amparo pudieran facer o que fixeron, non? Que foi, entre outras, bueno, pues salvar a máis de 500 xudeos que fuxían pues da Europa nazi, non? Que da persecución nazi, axudabanlles a cruzar a fronteira cara a Portugal, e despois a partir de aí xa marchaban para América principalmente, non? Bueno, pois pouco se sabe en realidade de que aconteceu realmente, non? Xulia, Lola e Amparo eran o último elo dunha cadea que aínda non está moi esclarecido exactamente de onde viña, non? Pero, bueno, o que sí se sabía e quedou documentado é que as tres, principalmente Lola era a que levaba, por así decirlo, a voz cantante desta rede, e, bueno, pois elas, aproveitando a excusa de que estaban na estación, bueno, pois elas tiñan unha especie como de trampilla dentro do propio quiosco, e despois pola noite, cando chegaban os fuxidos que viñan cunha simple nota de atoparse con, que chamaban La Madre, que era o nome en clave que tiña, pois elas escondíanos na súa casa, tiñan un agocho que previamente utilizaron tamén para esconder a fuxidos republicanos durante a Guerra Civil. Bueno, pois elas, digamos que, aparte de darlles de comer, dabanlles sacubillo, dabanlles diñeiro tamén, e axudaban, digamos, a logística da fuxida, que era, digamos, o último paso. A min pareceme algo absolutamente increíble. Estas tres mulleres non tiñan ningunha vinculación política coñecida, eran mulleres ademais católicas que, sin embargo, decidiron nunha época na que, bueno, pois estaba absolutamente controlado todo, pois elas decidiron arriscar a súa vida por axudar a persoas que non coñecían absolutamente de nada, e que a maiores persoas coas que non compartían nin religión, nin idioma, nin nacionalidade, que non coñecían de nada, non? Porque, bueno, as historias previas nas que participaran eran de familiares, por así dicilo, e unha cousa é arriscar a túa vida, a túa seguridade da túa familia por alguén que coñeces, por un pariente, por alguén o que tes un vínculo afectivo, pero facelo con alguén que non coñeces de nada, eso é creo que a máxima expresión do heroísmo, non? Entón, bueno, quería... Antes falaban de que dous placeres fundamentais era para aprender a coñecer o mundo era viaxar e ler. Bueno, eu aproveitei que vos deixo aquí a referencia, e como ler tamén a min gusta moito ler e moito viaxar, pois fixen un roteiro por Ribadavia, polo Ribeiro e ata percorrendo un pouco as pistas, as pegadas das Irmás Touza, esa ruta de fuxida, e, bueno, pois que vos deixo nunha páxina web para quen quera aproveitar e, bueno, pois coñecer un pouco o que foi esta época e coñecer de paso a Ribadavia, pois, bueno, tamén unha boa excusa, non? Este é o roteiro que preparei. E, bueno, como eu non son historiadora, son xornalista de profesión, bueno, de estudios, porque era como xornalista, a verdade, que sempre fui moi mala, e deixei o xornalismo moi cedo, porque a mí en realidade o que me gustaba eran os libros, era contar historias, pero a través doutras canles, que non fora a prensa ou algo tan inmediato. O único que me quedou da carreira que me pagaron os meus pais de xornalista, pois foi digamos, certa curiosidade, vixar fontes ou, bueno, digamos, uns métodos de investigación, por así decirlo, non? Pero sí que a curiosidade de ver as cousas, que en principio que debe facer unha xornalista, enseñar a cara B da realidade, as cousas que non están tan evidentes, que están máis ocultas. Eu, en realidade, non son investigadora, bueno, por lo menos a nivel histórico, e Memoria do Silencio, en realidade, eu cheguei por varias casualidades e por varios erros e por varias circunstancias. Eu, en realidade, non coñecía a historia das Irmás Touza. Eu lín un día nun xornal a vida de Ania Horzowski, que é unha muller que faleceu hai pouquiño, e que era unha muller que vivía en Caldas de Reis. Eu vivo en Pontevedra, pertiño está Caldas, e unha muller que estivo en Auschwitz, e a min pareceume algo maravilloso, decir, pois unha muller que vive nada, a 20 minutos de onde estou eu, e eu, en vez de estar vendo películas, series e lendo libros, pois hai aquí tan pertiño unha muller que viviu a historia, non? Que viviu en carne propia, en primeira persoa. Entón eu pensei, a miña vontade foi escribir algo a partir da súa historia, pero por casualidades da vida non dei con ela,
mala xornalista, evidentemente, non fun capaz de localizala, mandei emails e non fun capaz de localizada. Entón, quedei coa teima de escribir algo que tivera que ver ca Segunda Guerra Mundial pero que tivera que ver con Galicia tamén. Outra das casualidades que un dos personaxes que está en Memoria do Silencio pois foi que eu en realidade outra historia que eu quería contar era a historia de Frieda Belinfante, que tamén coñecín de casualidade porque eu estaba no Museo do Holocausto de Washington, non sei se de Washington ou de Nova York, creo que era no de Nova York, e vin esta foto e a verdade é que pensei que era Chabela Vargas, sinceramente, e eu dixen, ai, que fai Chabela Vargas aquí neste museo? E bueno, pois non era Chabela Vargas, era Frieda Belinfante, que era unha chelista europea moi coñecida no seu tempo. Foi a primeira muller directora de orquestra europea e era unha muller que tiña ascendencia xudía e había unha especie como de exposición nese momento, nese museo, e era que falaba do Holocausto Rosa, non? E eran heróis LGTB da resistencia, neste caso da resistencia holandesa. E eu tiven acceso a un testemunho oral, vital e grabado con un vídeo de Frieda Belinfante que contaba toda a súa vida. Ela participou na resistencia holandesa, era unha muller abertamente lesbiana no seu tempo e como tiña ascendencia xudía, pois tivo que fuxiu andando polos Alpes, acabou nun campo de concentración, dirixiu unha orquestra dentro dun campo de concentración, bueno, unha vida como moi impresionante. Despois acabou marchando aos Estados Unidos e unha muller que en realidade moi pouco coñecida e a mí me chamou moito a atención, unha figura que era absolutamente brutal a nivel de importancia. Digo, como é posible que non se saiba a historia desta muller? Entón, bueno, era como outra teima que tiña. A outra casualidade, por así decilo, vendo o arquivo Pacheco de fotografías en Vigo, atopei de casualidade unha foto que non sabía que era de Vigo, de feito nunca me imaginei que era de Vigo, que era un desfile nazi, e bueno, varias fotografías un pouco que falaban da presencia dos nazis en Galicia. Para min foi como estoupou unha cabeza, dicir, bueno, como é posible, que cando eu estudiei historia no meu tempo, pois dicíase que España foi un país neutral na Segunda Guerra Mundial e bueno, en que nunca me imaginaría que pudera haber unha presencia tan preto de onde eu vivo, unha presencia nazi tan potente. Todo eso, digamos, que foi o que foi tecendo esa rede de casualidades, de casuísticas que me deron a meterme na historia das Irmás Touza. Foi por casualidade cando eu falei cun compañeiro xornalista que lle dixe, mira, que non dou atopado, quero localizar esta muller polaca que vive en Caldas, e como non nada localizado, non me contestaban os mails desde unha fundación na que están os seus fillos, pois este amigo xornalista díxeme, bueno, pero non conoces a historia das Irmás Touza? E eu dixen, non. E, bueno, pois a verdade é que me deu moitísima rabia non coñecer a historia das Irmás Touza e agora explico un pouco por que me deu tanta rabia, non? Cando empecé a investigar a ver quen era, mirar en internet, mirar algunhas noticias que saíran na prensa, claro, pois todas as referencias eran las Schindler gallegas, las Schindler de Ribadavia. E a partir de aí, pois, bueno, empecé a mirar un pouco a vida destas mulleres. O primeiro que me deu foi unha reacción como moi comigo mesma de enfado, a decir, como é posible que eu estou farta de ver as películas como a lista de Schindler ou tantas outras, que temos no noso imaginario, que temos referencia, e resulta que haxa historias tan próximas a donde eu vivo que teñen tanto ou máis valor que a historia de Oskar Schindler, porque, bueno, finalmente Schindler era un empresario alemán, filonazi, bueno, que evidentemente salvou a moitas persoas tamén, pero, bueno, Lola, Xulia e Amparo eran tres mulleres que non tiñan prácticamente nada, unha situación que non ten absolutamente nada que ver, é moito, bueno, para min, polo menos, moito máis impresionante e máis heroico o seu labor. E empecé a ver que sempre tiñan a cosa de las hermanas Schindler. E aí deume moita rabia precisamente porque nos coñecemos a historia de Schindler, non coñecemos a nosa propia historia, pero cando a coñecemos e sabemos, por que lle cambiamos o nome? Por que lle quitamos o nome? Por que lle roubamos o nome? E entón eso de ver tanto la Schindler gallega, que era como un pouco exotizante, non? Entón aí foi cando decidín un pouco, pois,
este traballo de recuperar, por así decirlo, desde a literatura a súa historia, un pouco tamén como revulsivo, un pouco de rabia, é dicir, que ata lle quitan o nome, non? E bueno, pues aí foi o traballo de intentar averiguar que foi o que aconteceu. E realmente é moi complicado, porque Memoria do silencio ten que ver o título, entre outras cousas, a parte do silencio obrigado, imposto, o que viviron as mulleres. Elas fixeron un pacto de silencio para non contar a ninguén o que facían. Eran elas tres en Ribadavia, que tiñan tamén unha serie de apoio. Tiñan un taxista próximo, que era un familiar, José Rocha. Despois tiñan outro taxista que se chama o Calavera, que foi chofer de Millán Astray, quero dicir, e que estivo en la Legión. Como é posible, non, que acabara formando parte desta rede? E despois tiñan o que se chamaban o evangelista, que era un evangelista que falaba un pouco de inglés e algo de polaco, porque estivera migrado en Estados Unidos e estivera vendendo tabaco nas rúas. Tiña unha fábrica de tonéis. E, bueno, pues esos tres homes eran os que Lola, principalmente, tiña un pouco de man para esa rede. E, bueno, pues a mí me pareceu como un... Quero dicir, non fai falta escribir ningunha novela, porque con esta realidade que vas facer, se está todo aí, non? Entón, aí, digamos, o máis complicado nunha historia apaixonante, o máis complicado, neste caso, pois é... Elas non contaron a ninguén o que aconteceu. Como sabemos desta historia, non? Entón, aí foi un pouco o difícil, porque soubose esta historia, creo que foi no 2005, porque houbo Antón Patiño, que é un libreiro de Monforte, un autor galego que xa morreu, tivo unha librería moi importante en Vigo, que ainda está, a librería Librouro, pois de casualidade soubo esta historia, porque un dos xudeus que fuxiu axudados por Lola, Xulia e Amparo chegaron a Estados Unidos. En Estados Unidos tivo unha empresa moi importante de construción, e naquel tempo empregados da construción en Estados Unidos, en Nova York, que moitos vivían en Newark, pois era un galego. Entón, bueno, pois ao final da súa vida, esta persoa que fuxira pedille ao seu traballador, o seu empregado, que por favor que lle dera as grazas a esas mulleres que el non sabía quen eran, que lle salvaran a vida tanto tempo atrás, non sabía nin lembraba onde. Porque claro, imaginadevos, viñan nun tren pois desde Alemanha, por Francia, por Irún, atravesando Medina del Campo, en tren, non sabían nin onde estaban, non? Entón, pois foi Antón Patiño quen dixo, bueno, pois a ver como podemos atopar, non, a pegada destas mulleres. E, bueno, pois deu con elas nos anos 60, e cando falou con elas e dixo, bueno, pois eu veño a darvos o agradecemento dunha das persoas que salvastes, elas negaron, dixeron que non. Despois de moitísimo tempo de insistir, dixeron que, bueno, que sí, que efectivamente que foran elas, pero díxolle que ata que morreran as tres, por favor que non contara nada. Entón, bueno, pois Antón Patiño agardou a que morreran as tres e escribiu a súa historia en 2 páxinas nunha recopilación de contos que se chama Memorias de Ferro. Hai un capítulo que se chama Lola, Amparo e Xulia, as de Ribadavia. E, bueno, pois que el conta en 2 folios deste libro, conta o que elas lle dixeron. O problema foi que despois de publicar este libro, que foi como a familia das irmás Touza se enterou de que a súa avoa, neste caso, porque Lola era nai solteira e tivo un fillo, ese fillo tivo 3 fillos, que son os netos que están agora vivos, pois eles non souberon nada, enteráronse pola prensa, por así dicilo, non? E, bueno, pois, como podes escribir unha novela no que as protagonistas non deixaron nada escrito, non contaron prácticamente nada a ninguén, e, bueno, non hai ninguén que vivo que
dos que formaban parte da trama que nos achegue esa historia, non? Bueno, pois aí foi un pouco a dificultade, como contar esta historia se non hai fontes, se non hai datos, non? Un dos netos de Lola Touza ten a esperanza, non? Julio Touza, un arquitecto madrileño, de que cando se desclasifiquen algúns dos documentos que aínda quedan da inteligencia británica, pois, bueno, pois que se saiba en realidade como chegaban aquí estas persoas, evidentemente, non? Elas armaban esta trama, pero claro, aquí chegaban evidentemente, pois axudados ou guiados, dirixidos por alguén. Supónse que foi evidentemente polo bando británico, non? E, bueno, pois, quero dicir, aí foi un pouco difícil. Atopei, bueno, hai dúas fontes que para min foron moi importantes para que me contaran. Unha, pois, ai, non me acabo de acordar o nome. Ramón... Bueno, non me sale o nome agora. Bueno, pois era un neno que ten 95 anos agora, pois mentre un día dos que Lola Touza quería levar a un dos xudeus a cruzar a fronteira, resulta que tiña os taxis ocupados, non podían, entón pedirlle ao fillo do barqueiro que era este home, pois que o levara, non? Foi unha participación puntual que este rapaz fixo, pois no ano 43, axudando a levar Abraham Bendayam. El sí que contaba a historia, non? Que tivo que levalo, foron andando polas vías do tren ata chegar ao río, e cando chegaron ao río para chegar ao Miño, para poder cruzar a fronteira, bueno, pois el conta como lle axudou a facer un fardo ca roupa, a que o atara e que lle deixara unha moeda, non? Entón, digamos que foi a única testemunha que aínda está viva, e non é que formara parte da trama, sino que colaborou puntualmente, non? Pero, bueno, digamos que aínda nos quedan, non? Aínda nos queda ese testemuño. E o seu fillo é un historiador local que se dedicou a investigar toda esta historia. Entón, grazas aos datos que José Ramón Estévez, non me salía, José Ramón Estévez e Ramón Estévez, grazas á investigación que fixo el, pois eu me puiden nutrir para poder dar o contexto máis ou menos do libro. Neste caso, sobre todo, que a dificultade, non? De como contar unha historia que aconteceu e que non quedou ningún rexistro, e que ademais de personaxes reais. E eu decidín, en todo caso, como non podía, digamos, ter eses datos históricos verídicos sobre os que apoiarme de como funcionaba a trama, eu articulei un libro en torno a 3 voces, non? Entón, Memoria dos silencios é unha historia que está contada a 3 voces, unha narrada en primeira persoa, que a de Lola Touza. Lola é, digamos, a salvadora, por así decirlo, non? Falando das terminoloxías das historias clásicas. Despois temos a Frieda, que Frieda é un personaxe que eu aproveitei que a literatura nos permite estas cousas máxicas, non? De mesturar a realidade e a ficción. Frieda Belinfante, como vos comentei, que eu coñecín o seu testemunho, porque ela morreu nos anos 80, que o coñecín en Nova York, pois eu quería contar a súa historia, e pareceume unha maneira interesante de metela. Frieda Belinfante non fuxiu por Galicia, fuxiu por outra parte, que o aviso, pero parece un personaxe moi interesante para meter tamén nesta novela. Entón, digamos, hai un personaxe que narra en segunda persoa, que é Frieda, que eu recupero a voz de Frieda Belinfante, esta directora de orquesta, a primeira muller directora de orquesta europea. E despois hai unha terceira voz, que é en terceira persoa, que se chama Gunther. Gunther é un soldado da Gestapo, que aí sí que foi un personaxe inventado, non? A Gestapo estivo efectivamente en Ribadavia nos anos 40, porque escoitaron que había unha trama que facía pasar os xudeus cara a Portugal. Que pasa? Unha das cousas polas que non se destapou a trama era que ninguén imaginaba que foran 3 mulleres as artífices, non? De aí a intelixencia de aproveitar a invisibilidade, non? Para articular e artellar todas estas accións. Entón, a mí o que máis me importa, eu non me considero autora de novela histórica como tal, non? Para min o que máis me importou, máis que o contexto, no que eu vou deixando unha serie de datos para que o público que o lea, o xuvenil ou non,
pois para que, bueno, quen lle interese que siga mirando. Pero a mí o que me interesou foi a personalidade, non? Interesoume meterme na psicoloxía dos personaxes, porque eu creo, ademais, que é moi importante, non? Cando falaba de mirar o pasado cos ollos de presente, e a min interésame precisamente que os libros servan para coñecer os protagonistas, as protagonistas da historia desde dentro, non? E, bueno, pois contar como era a vida de Lola, como era Lola como personaxe, non? Ou como era Frieda. Quero dicir que había unha serie de, pois, unha muller que estivo na resistencia, que formou parte dun atentado que se fixo cando os nazis invadiron Holanda. Ela participou cun grupo de intelectuais nun atentado que se fixo a oficina do DNI de Ámsterdam, que despois fuxiu, quer dicir, un personaxe absolutamente fantástico, non? Meterme na pel das heroínas, non? Pero para min teño que recoñecer que co interesante que foi recuperar a voz de Lola Touza, non? Ou dar a coñecer a súa historia que por desgracia aínda non está, quer dicir, non se coñece moito, e se vamos a Ribadavia, pouco máis que unha placa no que foi a súa casa imos a topar, non? Ademais, aquí igual non se ve, pero pon Lola, Amparo e Julia, loitadoras pola liberdade, e pon un riscado que pon putas. Quero dicir que está así na placa que teñe, non? É un pouco doloroso, non? Ver, pois ese maltrato, non, a súa memoria, que principalmente ese maltrato ven polo silencio. Entón, o que comentaba, non, de meterme na pel de Lola para narrar en primeira persoa, ou de Frieda para narrar nunha primeira e segunda persoa, pero meterme na pel de Gunther, dun soldado nazi, pois para mí tamén foi moi estimulante. Creo que como escritora foi do máis interesante que fixen, non? E a verdade, pois aí tamén aí resultoume relativamente máis fácil crear un personaxe de ficción, porque podes inventar. E aí un pouco tirei de Hannah Arendt, non? Da filósofa que seguiu os xuizos que se fixo a Eichmann, non? Cando o xulgaron, e decía como cando creou a teoría de a banalidade do mal, non? Como Eichmann decía que el non fixera nada, el non era responsable de nada, que el só recibía ordes. A donde pode chegar o ser humano cando deixa de ter un pensamento crítico, cando deixa de ter un pensamento autónomo e se dedica exclusivamente a seguir ordes. Entón, esa era a min unha reflexión que me interesaba moito a chegarlle a rapazada, e non só, dicir, a donde podemos chegar se non pensamos e simplemente seguimos proclamas, mensaxes repetitivas, e cando estamos seguindo un carreiro que alguén nos marca, non? Creo que nun momento como da actualidade é moi importante facer esa reflexión do pasado para entender tamén o que nos está pasando. O fascismo que volve, non é que volva, que nunca marchou, non? Pero estas voces que queren facer que retrocedamos. Tamén me pareceu moi importante facer reflexión como era o papel da muller daquela, non? E falo da sección femenina e algunhas cousas que evidentemente rapaces de 14, 13 anos non coñecen, e bueno, pois que eu vou deixando un pouco como de petiscos, non? E, bueno, eso foi un pouco o que está detrás, non? Para min, falarlle de historia ao público infantil e juvenil creo que é de vital importancia, porque a historia do século XX prácticamente non está presente no currículum escolar académico, non se ve prácticamente nada. Entón, aproveitemos a literatura para contar a historia que non se contou, ou a historia que, ademais, que é tan importante para entender o que nos está pasando hoxe en día, e, basicamente, entender o que nos está pasando para saber que futuro queremos. Iba a marcar ahora, pero esqueceuseme, non sei como vou de tempo. 5 minutiños, vale, perfecto. Pois eu quería tamén achegarvos outra que foi tamén das casualidades da, bueno, e é que cando estaba escribindo Memoria do Silencio cheguei de casualidade tamén, bueno, foi despois, a historia de Eduardo Martínez Alonso, que de Redondela, un médico de Redondela que participou tamén, que formou parte dunha trama moi importante, non? Tamén de fuxida de xudeus cara a Portugal. De Redondela tiña unha casa na Portela. Esta Portela é un porto de Redondela, e que queda, bueno, enfrente da illa de San Simón.
E, bueno, pois aquí é unha historia que uso ben aí moi pouquiño, pero cando lín esta noticia, digo, bueno, pois aparte da rede das Irmás Touza en Galicia, había outra rede que axudou a fuxir os xudeus. Pois resulta que esta rede estaba en Redondela, en frente de San Simón, e participou un dos principais persoas que axudaban era Faustino da Portela, que se chama, e a súa muller Bernardina. Bueno, pois con tanta casualidade de que, sin contar, quero dicir, foi algo absolutamente casual, pois Faustino da Portela é un personaxe que aparece, non me deixa ver, na Lavandeira de San Simón, que foi que é outro libro, que é un álbum ilustrado. Me deixa abrir o documento, a ver se así. Perdón, aquí, a ver se deixa ver. Ok. Bueno, pois a Lavandeira de San Simón é un álbum ilustrado que eu fixen porque o meu traballo de investigación tiña que ver precisamente con isto, coa testimonialidade, coa literatura testimonial no ámbito do álbum ilustrado, non? Que é un xénero literario, bueno, non sei se pode chamar así, para min sí, que conta historias entre texto e imaxes. Pois eu esta historia da Lavandeira de San Simón conta unha historia familiar dun pariente meu que tivo o pai preso na illa de San Simón, e das referencias que contaba Xulio, este neno protagonista da historia, cando iba a visitar o seu pai. El iba a visitar o seu pai e coincidía cunha rapaza que era filla dunha lavandeira. As lavandeiras de San Simón eran as lavandeiras ou madriñas, eran mulleres que durante a Guerra Civil, nos anos nos que San Simón foi presidio, máis que presido, campo de concentración, pois elas lavabanlle a roupa, levabanlles comida, roupa limpa, que, bueno, tendo en conta que na illa de San Simón había un amoreamento brutal no que morreron centos de homes polas faltas de condicións hixiénicas, pola suciedade, pola falta de alimentos tamén, pois elas levaban roupa limpa e alimento, non? E apoio moral tamén de alguma maneira. E lavar a roupa, que é un acto sempre vinculado á figura das mulleres, neste caso foi un acto non doméstico, quero dicir, aproveitar tamén un acto doméstico para facer algo subversivo e revolucionario, non? Elas lavaban a roupa e de alguma maneira era amosar tamén a súa disidencia, non? E o seu apoio. Pois quen levaba a lancha, os lanchóns das mulleres que ían desde a Portela, que era o porto que queda máis cerca da illa de San Simón, pois era Faustino. Faustino tiña un lanchón e, bueno, pois nesa lancha levaba aos familiares dos presos, e as mulleres era quen recollía a roupa e quen carrexaba con ela. Pois enteréme de casualidade de que este Faustino tamén, bueno, pois formou parte desta rede de persoas que axudaron a cruzar a fronteira a tantos perseguidos, non? Son casualidades da vida que vinculan os dous libros meus que para nada, non? Tiñan que ver, pero, bueno, teñen un personaxe común. Bueno, pois eu quería rematar cunha reflexión de que moitas veces cando vemos que un libro ten debuxos, ten imaxes, pensamos que un libro para nenos, e pode ser para nenos ou non. Neste caso é un libro ilustrado porque creo que as historias cando se contan ca ilustración ou ca fotografía teñen outra maneira de comunicar, non? O texto conta a acción e a ilustración, as imaxes contan a emoción e o contexto. Entón, para min, o álbum ilustrado é o meu xénero favorito precisamente por eso, porque nos fai ler a historia desde distintos, utilizando distintas linguaxes, a plástica, a visual, a que vai directamente ás imaxes que van á zona límbica do cerebro, non? E a parte do texto. Entón, bueno, pois esta conta a historia dun neno e unha nena que non entenden nada o que está pasando e que, bueno, pois que ven que algo acontece nunha illa imaginada que no momento no que chegan acaba vendo o que pasa, non? Bueno, pois é unha historia que eu lle debía tamén a este familiar meu que morreu hai pouquiño. E eu creo que tamén, para min, é importante contar a historia para as crianzas, para os nenos e as nenas, pero tamén, xunto coas mulleres, se hubo voces invisibles, ausentes da historia, foron as voces dos nenos. Os nenos viviron todos os conflictos bélicos da humanidade sin ter nin voz, nin voto, nin opinión, sin ter culpa de nada, non? E entón, eu tamén intento recuperar esas voces, non? Dun neno e unha nena que acaban sendo vítimas dunha situación non escollida e que nin siquiera entenden. Entón, bueno, pois contar a historia
para os nenos, pero tamén desde as súas voces, non? E nese caso, pois, sí, por unha parte a historia das mulleres, pero por outra tamén a historia das crianzas, ademais, que tanta pegada deixou. Bueno, pois aquí aparece a Portela ilustrada. Pois esta, bueno, eu tiña unha teima moi especial. Eu cando estudiei, cando fixen o meu traballo de investigación da tese, estudiei o álbum Testemuño, que vin durante en moitos países, non? En Estados Unidos, en Francia, principalmente, en Inglaterra, en Alemanha, utilizan os libros, a literatura, para contar a historia, non? A historia, o que se chama historical fiction, en Estados Unidos, e en España non acabamos de querer contar a nosa historia. Hai moitas historias que permaneceren no silencio, e era moi curioso porque non había en España prácticamente ningún álbum deste tipo de características, e en Galicia menos. E entón, contar esta historia para min foi importante, porque é unha historia da miña familia, a de tantas familias que nos enteramos poñendo a orella cando estamos nunhas comidas familiares. Seguro que vos tamén sabedes, non, de tantas historias que estiveron caladas, silenciadas durante moitísimas décadas, e, darlle unha forma distinta, non? E, que tamén quixen de alguna maneira inaugurar un espazo que se chama Pequena Memoria, dentro de Xerais, que é a colección, a editorial na que están publicado tanto Memoria do Silencio como a Lavandeira de San Simón, que agora vai sair en castelán pola editorial Lóguez, e un espazo, unha colección que se chama Pequena Memoria, precisamente para contar a memoria pequena, a das persoas que non teñen nomes nas rúas, que non teñen monumentos, que non aparecen nos libros de historia, pero tamén contar a historia desde a perspectiva dos pequenos e das pequenas. E que o público é adulto, eu convido a quitar prexuizos, e temos unha literatura infantil e xuvenil potentísima en España, sobre todo en Galiza, que sí, María, pois creo que moitas veces por prexuizos, o mellor como lectoras non nos achegamos a ela, e eu, convídovos a quitar ese prexuizo, porque hai auténticas xoias. E, moitísimas grazas. E, ademais, hoxe hai falando de casualidades, eu estou aquí por casualidade, pero, esta xornada se inaugurase, que falan da historia das mulleres, inaugurase un día como hoxe, que hai 90 anos, que se aprobou o voto feminino, que eu lle fago aquí homenaxe a Clara Campoamor, aquí. E, pois... Pois supoño que non foi a propósito, pero, destas cousas máxicas que acontecen cando as persoas que temos moita paixón nos xuntamos. Moitísimas grazas. Muchas gracias, Eva. Un placer haberte escuchado y ver cómo estás recuperando esta intrahistoria, con estas historias tan terribles, pero a la vez con tanta pasión, de efectivamente esa gente olvidada que han sido protagonistas, pero que la historia oficial, entre comillas, las ha orillado. Les recuerdo que ahora, dentro de un momento, habrá firma de ejemplares por parte de los autores y autoras de las jornadas, que mañana continuaremos la tercera sesión, contándola de esta mañana, a las 6:30, 18:30 de la tarde, aquí mismo. Y para que ustedes no se vayan con mis torpes palabras a casa, creo que es mucho mejor que nos despidamos con un broche de oro que va a poner Sara Ruiz con su tercera y última interpretación musical. Muchísimas gracias y los esperamos mañana a las 6:30 en este mismo lugar.